Ven de rematar unha comisión na que o goberno municipal estradense presentaba o plan de prevención e de loita en definitiva contra o lume. Un plan que ten un orzamento de máis de 400.000 euros en varias anualidades. O concello estradense aparece catalogado no Pladiga, no plan de galego de lume, como un municipio de vulnerabilidade global alta. Unha catalogación é precisamente un dos motivos que levou ao goberno municipal a elaborar este plan como instrumento fundamental para combater os lumes. O Plan Municipal de Prevención e Defensa contra Incendios Forestais tamén incluye unha descripción dos medios cos que conta o concello. Estes medios son 3 vehículos motobomba da Agrupación Local de Protección Civil, un vehículo conveniado coa Xunta de Galicia, un todoterreno e varios tractores. En canto a medios humanos, a Estrada dispón de 9 membros de Protección Civil que prestan servicio todo o ano, ademais dos 12 integrantes do Grumir disponibles durante os 9 meses. O plan recomenda a posta en marcha de actividades de educación e divulgación, así como fomento do asociacionismo e a conciliación de intereses entre propietarios forestais e axentes do entorno rural. Outro elemento importante, segundo os redactores, é ofrecer aos propietarios un programa racional de mantemento das súas explotacións. Entre as recomendacións inclúen medidas de fomento e valorización do monte como a celebración do Día da Árbore, a organización de eventos no medio forestal, andainas a través dos montes do concello ou a realización de accións de voluntariado ambiental. O plan, finalmente, inclúe un orzamento estimado de todas estas medidas valorando como custe anual para o período 2010-2013 a cantidade de 363.605 euros. Deste volume económico, a maior partida é constituída polas actuacións de limpeza en marxes de camiños e de fincas de titularidade municipal, realizadas con personal e medios propios, o que ascenden a un total de prácticamente 250.000 euros.